Esta foto está feita en Vigo. É un dos fotógrafos de Vigo. Non é o famosísimo. A min, pasado o tempo, a min o que me chamaba a atención desta foto é unha cousa. Isto. Esa ollada descarada. Esa maneira de fitar. Porque eu que teño... Non sei se tería un ano, porque non creo que andivese ainda. Esa ollada non está mirando a ninguén, pero está fitando. Bueno, a primeira é a hostia. Vaya foto, Bueno, vaya foto e vaya personaxe retratado, Este é Aurichu. Esta foto está tomada no Parque do Castelo de Edimburgo. Pero alá no verán estábamos cansos, pero é unha foto maravillosa. Parece unha figura grega, non? Parece unha traducción en foto dunha escultura de Prasiteles ou de Fidias. Bueno, está claro que tiña motivos de super sorte para estar totalmente enamorado, non? Esta sí. A serenidade, non? Esa a miña nai, conmigo. Guapa, A miña nai era absolutamente extraordinaria. Meu pai era un tipo fantástico, pero a miña nai ainda era máis intelixente e, sobre todo, parecía un bálsamo de aceite, pero tiña un coraxe no fondo, tiña a capacidade de decisión extraordinaria. E conmigo falaba de todo, de neneno. Non tiña... Eu era moi preguntón. E foi clave. Por eso digo que me pariu 2 veces. Eu teño moitísimas vivencias do mar dende moi neno. Os nos brans sempre íamos ao mar.
falamos aquí de Esteiro, onde estamos, antes de Rodeira, de Rodeira, no extremo da praia de Rodeira, cando viña o barco de Cangas, de Vigo para Cangas, e había que collelo, o meu pai dicía que ven o barco, había que ir, e íbamos a toda mecha, camiñando para pillar o barco. Pero, aparte deso, antes tú éramos nas sitios que eu non recordo, pero pouco tempo. Eu teño a lembranza de 3 brans aquí no mes de agosto, que viñamos coa miña nai, e meu pai viña no fin de semana, viñamos no Castromil, e alugábamos unha casa que está despois se chamanlle o Río Maior, pero onde Maior non ten nada, é o único que hai. Pasada a ponte, que vai por detrás a estrada, xusto despois da ponte, a casa de María Acoxa, que alugaba habitacións, e viñamos incluso con algún colchón e tal. Eu aprendín a nadar aquí, con aqueles flotadores que se facían coas corchadas das propias redes, non? E ali hai un penedo que lle chama o petón, que ten así cortado, e cando sube a marea, entón queda só case a flor, non? E dende ese petón botámonos de cabeza. Fixados vos, claro, éramos nenas, non é moita altura. E lembrome, aínda teño imaxes de as conversas sobre o idioma, con 10 anos eu. Porque lembro unha rapaza que debía de ter 14, 15 anos, cando eu tiña 10 ou así, filla de mariñeiros, e que nós falábamos moito galego, ainda que non éramos galego falantes na casa, totalmente, pero sí. Entón eles dicían jallejo, decíalles que non é jallejo, que era galego. Estas cousas que che quedan de ben picar, non? Porque, claro, estábamos nun ámbito cultural completamente distinto. De andar cos carros de bois a apañar o argazo ao final de agosto. Era unha delicia, porque eran os carros de bois que, claro, os adrais dos carros, en vez de ser os paus, eran táboas, non? Para decir pechar. E entón baixabas as praias daquelas que están por ali, apañaban o argazo, e o argazo para os corredores, o carro iba así, bambeando e tal, e ir sentado no carro en riba do argazo era unha delicia. Pero esas son lembranzas do que era a Galiza mariñeira, e esa simbiose, non, entre as leiras e o mar, non? Que unhas cousas sempre asombraron moitos de fora, non? Aí decían, aquí as leiras en Galicia chegan, o millo chega ao mar, non? Estas praias e esta ría que está aquí nos está falando de que aquí hai un monumento púnico, un monumento que non hai en ningún outro lugar do norte de España. É que aquí hai uns contactos co mundo, que isto non é estar lonxe, é estar perto. Línea recta desde aquí, aquela línea de horizonte que está ali, se a seguimos, nos leva a Nova York. Sí, exactamente. Non hai dúbida. Non, hai alguén que non, que pensa que está máis cerca de Huelva. A concepción de Fisterra é a concepción de cando se pensaba que o mundo remataba, no mar ignotus, claro. Pero en cambio nos estamos cos fuciños. Bueno, vamos a ver, por diante das costas galegas pasa a ruta de tráfico marítimo de longa distancia máis densa de toda Europa despois do Canal da Mancha. Outra cousa é que esta situación privilexiada fose aproveitada ou non, precisamente porque se nos convirte nunha colonia, entón non temos capacidade de decisión. Aí está o nacionalismo, non? Pero sí, estamos desviando. Sí, señor, non estamos desviando, porque además estamos centrando a Beiras nunha dimensión que non conoce a opinión pública. É a dimensión de Vigués. O cal non ten nada de malo. Non ten nada de malo, son medio Vigués. Como era Castelao, e como era Valentín, e como eran todos aqueles que falaron de economía en serio do noso país. E aparte de que ti tamén non eres por raza. Sí. Meu pai era un home conservador ideolóxicamente, demócrata e republicano, creente nada me apilas,
pero crente e practicante. Realmente era un home que se fixo a si mesmo. Pero claro, entrou en conexión coa xente das irmandades. Os domingos, que era o único día a semana que había libre para o meu pai, non? Si chovía, quedábamos na casa. E entonces eso, pois aprender, recitar, ler cousas, tal, fazer. Ou, logo, coa miña nai o piano, e nos a cantar. Eu son compostelán, eu non son santiagués, non? Eu coido que eso distinguese, por lo menos distinguíase en tempos, entre ser santiagués e compostelán, a maneira, por lo tanto, a maneira de entender, de vivir e de vivenciar, non? O que é a cidade. Santiago é unha cousa, Compostela é outra, non? Eu nací na Rúa do Vilar, no número 11 daquela. Por lo tanto, moi pertiño da catedral, porque a numeración comeza das Praza das Praterías. Entón, hai unha primeira, aí vivimos até o ano 47, ou seña que teño 11 anos. Pero hai dous focos, un é a Rúa do Vilar, claro, vamos a ver. Poñamos que isto é a catedral, Praza da Quintana, Praza das Praterías, Obradoiro aquí, bueno, moi ben. E aquí está a Rúa do Vilar, que vai dar Praza das Praterías, isto é Xermírez. O meu mundo de neno era o mundo dos xogos, en todo este espacio. A Rúa do Vilar sobre todo este tramo, a Quintana, as Praterías, e aí xogábamos as bolas. E o guai eran entre as guinas, imaginade xogar as bolas sobre pedra que fai lombo, non? E o trompo, por suposto, o aro, todo eso xogábase por aquí. E logo a Quintana, que era para outro tipo de xogos, logo xa tamén xogábamos a frontón na Quintana, claro, que era distinta contra a parede fabulosa do mosteiro de San Paio, non? E, polo tanto, temos a Rúa do Vilar, a nosa casa da Rúa do Vilar, casa onde nacín eu. E a Rúa Nova por aquí, porque ademais aquí, a Rúa Nova, no baixo, foi o primeiro local que tivo a preceptoría do Xesús Pérez. Cando eu tiña 7 anos, meu pai puxo de acordo con algúns amigos que tiñan fillos de máis ou menos a mesma idade para que nos contrataron a un mestre republicano represaliado que cando 36 era mestre de Santa Cruz de Ribadulla, que o deixaron sin escola, estiveron a piques de pasealo, deixaron sin escola, e entón, teño 7 anos nese momento, no 43. E entón contrátano para que nos prepare, que nos fan o ensino primario. E entón Pereira, que era o noso mestre, tiña a metodoloxía dos mestres da República, tiña a metodoloxía da institución libre de enseñanza, foi un privilexio poder ter un mestre así nos anos do nacionalcatolicismo, os anos 40, non? Porque a contratación foi para evitar que nos tuvéssemos que ir aos colexios de curas ou ás escolas fascistas de entón. Eu son este, e entón Pereira, na súa casa chegamos, poñemos en círculo a ler, e el parábanos, interrumpía, que liche? Para comprobar se facíamos lectura mecánica ou xa facíamos lectura comprensiva. Entendes? E os libros ainda, eu teño cousas gravadas da historia da Grecia clásica que eran daqueles libros. E despois era exercicio de redacción. Veña, un tema, e a escribir, os nenos. E despois, pois, a aritmética, a gramática, etc. E un día a semana, unha tarde a semana, non se facía eso, senón que se estaba o día, íamos por fora, coller minerales, pedras, non sei que, explicarnos, ou a decirnos, a ver, vamos a ver, que monte aquel que se ve, toca, a explicarse ou ir ao Pico Sacro. Bueno, Ferro, vamos a ver, isto, Tima e eu coñecímonos en Compostela nos anos 50, a primeira mitade, máis ou menos, pero non estou seguro de cando máis ou menos foi.
Pois foi cando eu facía primeiro e ti segundo ou terceiro, non sei. Aí está a cuestión, sí. E eu recordo que un día pasaches falando en galego polo claustro baixo de que compartíamos dereito a filosofía e letras, Sí. e despois pasábamos por ali e saludámonos e depois falamos. Sí. O que pasa que o ano seguinte ti xa estabas nunha empresa connosco moi importante que auspiciou teu pai, ademais, Juan Feans, que era directivo do mercantil, e gracias a eles fixemos un gran acto cultural que foi un ciclo de conferencias sobre poesía galega, e ademais era a primeira vez vez participaches nel, que eu tamén, sí, que é a primeira vez que se organizaba un ciclo de conferencias sobre literatura galega, este caso poesía, en que organizado por estudiantes, pero que eran os estudiantes os que facían as intervencións, non era de traer a fulanito, a menganita, senón que éramos os propios estudiantes os que dábamos conferencias, e se non me lembro mal, cada poeta había outro que recitaba poemas dese poeta, non era así? Así foi. Tamén é verdade que aquelo foi a primeira vez que se fixo un ciclo de conferencias monolingüe en galego. Sí. Non é que o galego estuvera prohibido, como ti sabes, pero explícitamente, pero estaba como considerado ilegal, de facto. Está censurado. De facto. Tamén había como unha prohibición, seguro que había non escrita, de que ningunha obra dun intelectual estranxeiro pudera ser traducida ao galego se antes non fora traducido ao castelán. E iso ocurriu con Ramón Piñeiro de Galaxia, que querían publicar un texto de Heidegger. O de Heidegger, sí, da esencia da verdade. Da Wahrheit, un texto absolutamente indescifrable para calquer ser normal, que ao final o autor era nazi, pero non importaba, é dicir, estaba en galego e non... Entón non había maneira de que lo dixase, sí. Eu remato a carreira de Dereito en xuño 57, pero é cando nese momento o grupo de Galaxia ofréceme unha bolsa privada, unha axuda, para poderme ir a París a estudiar o que queira. Dime, o que ti queiras. Aclárate ti, se queres facer música, se queres facer o que queiras, ou realmente se queres facer economía. E entón, claro, ala me vou. Moi axustadiños en cartos, claro, porque era unha bolsa moi filantrópicamente dada, e claro, daros de conta do que é un rapaz que ten 21 anos, que estaba en todo a actividade da liña da actividade cultural promovida por a liña Piñeiro, Galaxia, dos grupos en Santiago, etcétera, etcétera, pero que en definitiva saio da España franquista dos anos 50 para mergullarme no París do remate da Cuarta República, non? Chego a París cando eu non coñecía Madrid, por exemplo, nin Barcelona. De ver as parellas novas bicándose en público, de ter ligues, evidentemente, sin que pasase nada, nin houvese ningún tipo de escándalo. O París non é toda Francia así, non? Pero para un rapaz que chega de aquí, do Curruncho da Fisterra, pois todo é un mundo alucinante, non? Bueno, a ver, eu son dos que atribuyo que hai un momento en donde un interpreta o mundo, que é un momento glorioso que ten que ver cando un descubre o mundo. Bueno, por exemplo, eu sitúo no meu primeiro viaxe a Barcelona, onde vou estudiar Belas Artes, e ali vexo que o mundo é outra cousa, non? Que non era aquel que eu sabía de Ourense, e que era moito máis complexo, que tiña... Bueno, e aí descubro, e eu pertenzo a esa época. Claro. O sea, a esa, despois, con a estancia en Berlín, durante 4 anos, bueno, conforman a miña
e eu son aquel, entendes? E dende entón eu evoluciono sobre eso, pero eu son aquel aínda. Eu baixaba a almorzar na Maison de la Bretagne, coido que era, nunha desas, porque eran como grandes colexios maiores, pero de países distintos. Porque daba un almorzo moito máis rico, moi baratiño, porque había que gastarse poucos cartos. Logo collía o metro de Cité Universitaire e viñame aquí a enlazar coa liña que se metía polo Boulevard Saint-Michel, se metíase esta hasta ao Luxemburgo, xusto, no Boulevard Saint-Michel, que é o corazón do que era daquela a vida do barrio latino de estudiantes, porque aquí a carón estaba a Sorbona, aquí un pouco máis arriba estaba a Facultade de Dereito e Ciencias Económicas, aquí está o Panteón famoso, por aquí unha serie de librerías, porque unha serie de... estaban as cinematecas tamén por aquí, pasaba bastante fame, eu ceaba un día sí, un día non, para forrar cartos para poder ir ao teatro, poder ir aos concertos, poder ir ás cinematecas, etc. Cando non ceaba, mercaba un tetralé que lle chamaban, que xa como os cartuchos estes pero eran triangulares, de leite, de medio litro, así, iba bebendo polo camiño. E comía, ceaba nun sitio que está aquí, na Rue de l'École de Médecine, que eran vietnamitas. Non vos digo como era. Era unha especie de sopa horrible, e despois unha salchicha de Frankfurt ou de Toulouse e pouco máis. Pero, por exemplo, escoitar algunha vez a Edith Piaf, a famosa Edith Piaf, non? De la Vie en Rose, aquela canción esgazadora que é Non, rien de rien, je ne regrette rien, que fabulosa como cantaba aquela muñeca, tan pequena como era, pero tamén Juliette Gréco, despois Yves Montand. E esta é, pois, con algúns dos meus grandes amigos artistas, non? Os que están aquí en concreto, este é Quique Ortiz, Enrique Ortiz, o grabador. Facían os concertos que preparaban eles. E xuntaban a panda de xente moi variada, e moi outros artistas. Isto é, perto de Barra de Miño, este é Xosé Luis de Dios, tamén. O gran amigo, o autor daquelo, e daquelo. E de máis cadros que temos por aí, cada casa. Eu sempre dicía que Xuís de Dios era o artista grego máis culto que eu coñecera nunca, non? Tiña unha cultura, por exemplo, poética, de poesía, que lle encantaba, extraordinaria. É unha cultura filosófica, e de ensaios sobre arte. O que me deu a vida é que a miña vida non a facía. A miña vida de relación fundamental era con xente da cultura. Lembro-te desde sempre interesado e ademais amigo e con relacións frecuentes con artistas como, por exemplo, Ángel Huete ou... Pero moito máis con Xosé Luis de Dios. Con Xosé Luis de Dios, Huete... O propio Huete. E Silverio. Bueno, con Silverio Rivas, absolutamente. Silverio Rivas, que para min é un dos grandes escultores europeos da segunda mitad do século XX, non? E logo as discusións afables sobre o proceso creativo entre Silverio e Meisel, que eso era, eu lembro-me ali na casa de Silverio, hai unha cousa que sempre me quedou grabado. Na discusión sobre o proceso creativo había unha constante. Silverio decía, cando encetaba unha obra, sabía perfectamente a onde quería chegar e o que tiña que ser. Outra cosa que chegases ou non. Pero tiñas moi claro onde querías chegar. E de Dios decía, cando empecé unha obra nunca sei onde vou chegar ni se vou chegar a algunha parte. O conflito, claro, o conflito aí era de que eu estaba falando de unha obra colocado nun espacio aberto. Cando estou traballando ideas no taller, non o teño completamente claro. O que sei, cando teño que bater unha obra para un espacio aberto, eu imagino como vai colocando, é unha imaxen virtual de como quedará en ese espacio, unha aproximación a como quedará. Eu teño na mente, nomás que teño que seguir con certa prudencia as pautas que marcou o cerebro como ten que facer, vexo o espazo e vexo o que pode ir aí. José Luis dicía, no, que ele empeza, lógicamente, empeza a traballar e do que empeza, o que remata non ten nada que ver co que empezou.
surce, como no caso de Picasso cando fai en esa película pequena que é ese corto, donde está pintando un cadro, ¿no? Empezan por unha silueta, unha figura, e acaba facendo unha cousa completamente diferente, abandona a primeira idea. Creo lembrar que fóramos 4 que estábamos recrutados para a Filharmonía, que nos atopamos en Compostela, con un contrato de traballo, pero sin traballo. Exactamente. Entón iniciamos os nosos movimentos para saber que sucedera e sobre todo que ia suceder o que fora cando alguén me dixera chama Obeiras. Sí. E chamei o número de teléfono que ainda lembro de memoria. 8876. Sí. E ademais colleches ti o teléfono. Sí, eso sí que me lembro. Lembrome que dixeras aquela frase de quen é? E eu casi morro xa. Entón intentei explicarche quen era e inmediatamente, aí sí que teño que dicilo, sempre dixen, sempre foi así, que inmediatamente te puxeches do meu lado, te soliciaches comigo como músico que no fondo eres. Pero dame unha beca, Marc. Para a beca era para estar nun centro de investigación de economía que se chama Institut de Sciences Économiques Appliquées, ISEA. Entón, voume alá e ímonos en setembro, final de setembro, para o comezo do curso, coa miña muller Teresa, o meu fillo Ricardo de meses, nos 2 cabalos todo, incluso no asento traseiro, iba a colchoneta do barrelo do berce do neno, os costados detrás dos asentos dianteiros, a máquina de escribir portátil debaixo un asento, e a maleta detrás, etc. Bueno, vamos todo. E ímonos, bueno, a aventura de entrar en París, recén conducindo un vehículo destes, un auto, e os amigos Lavadí, precisamente por aquí, por onde está Commerce, aquí, la Rue du Commerce, la Place du Commerce, unha rúa pequeniña, pois buscáranos unha viciña deles, alugábanos un dormitorio, ter cociña, unha sala comedor para poder traballar, etc. E dende aí, polas mañás, eu collía 2 cabalos, eu collía 2 cabalos, iba ás beiras do Sena, por los qués, de Renel, etc., los sé, hasta chegar aquí, atravesaba a Ile de la Cité, a Châtelet, o famoso Châtelet, e aquí arranca o Boulevard de Sebastopol, e aquí casi ao comenzo estaba a sede do ISEA. Entón, a iso xa é outra historia. Eu aí estou un curso e é fantástico. Primeiro, porque do punto de vista da miña formación en investigación en espacios económicos e en sistemas económicos, etc., pois aí avanzo moitísimo e por aí é por onde eu acabo pois gañando contra pronósticos, é certo, a cátedra de estrutura en marzo do 70. E para debater non hai estatus. Esa é a primeira tesis que ten que ter un docente. Non hai un ente superior que está aquí arriba e que o profesor ou a profesora é catedrático, catedrática ou un numerario que dáime igual, e logo os currantes estudiantes que resulta que os pobrecitos non saben nada e non hai estatus, porque o coco non o definen os estatus. A capacidade intelectual non está garantida por estar aquí. E, por lo tanto, pode haber moita máis capacidade intelectual aí, por lo menos en algunhas das persoas, unha parte delas, non todos somos iguais, que aquí. Claro, cando que está aquí percibe que aí hai alguén coa capacidade intelectual superior a súa que fai é meterse na cuncha como as ostras. E entón empeza a actitude de que conduce ao antitético do que debe ser a docencia. A non docencia. Non. Non enseñar ou unha pérdida de tempo, non disfrutar. Pero é fundamental.
Bueno, pero ti estábamos falando das claves do atraso e empezaches a falarnos de todo e deixaste o atraso aí. Pero bueno, Como pasa sempre. Como pasa sempre, pero nada, recordo cho eu, tiramos hasta o día de hoxe. Cando a mí me decían que era un político, na época da apogeo do BNG, nos 90, sobre todo, un gran político, decía, eu non son político. Non son político. Incluso algún profe de universidade, catedrático, do meu tempo máis ou menos, que na rúa me decía, é que vos sos políticos, e un momento, eu non son un político, eu son un catedrático de universidade como a ti. O que pasa é que eu estou nun combate político, e ti pareceme que non, pero esa é a diferencia, non? Ti és de xaneiro, non? Eu son o 2 de xaneiro. Eu son de abril. Eso é. Así que entre ti máis eu non hai diferencia, Aí. Polo medio ou as eleccións de febreiro. As eleccións de febreiro. Ti eres Frente Popular. Frente Popular. Son Frente Popular. Hasta neso ten sorte, coño. Como fora o do PSG que ti... Eu estaba, no momento que se fundou o PSG, no Bran, non? Agosto, coido, En agosto do 63. Eu non estou en Galicia. Estou informado que se vai a fundar e en canto chego, setembro, así, claro, incorpórome. Pero ti en cambio sí que estabas. Como Sí, fora? eso fundouse no despacho de Sebastián Martínez Risco, na Coruña. A miña visión é que o galeguismo que eu mamei ao principio era o galeguismo de Piñeiro. A miña formación galeguista ao principio é Piñeirán. Como a miña. E Piñeirán, e vencellado con Galaxia, e conocí os homes de Galaxia, e dos cales teño un recordo pois moi bo, pero o tempo pasa. E vexo que Piñeiro e algún outro que estaba alrededor del pois nos tiñan en certo modo paralizados, hasta que veulles a luz e dixeron, non, aquí hai que crear grupos políticos que conecten co que ocurre na Europa occidental. Exactamente. Eu lembrome de cando Piñeiro me convenceu para integrarme na ala socialdemócrata. Sí. Explicoume do que era, eu creo que ti e tal, bueno, e entrei aí. Ao Piñeiro coñecino, cando tiña 13 anos, sae da cadea, ven a Vigo, onde meu tío Antón Beiras, porque tiña un problema de cataratas, e por outra banda tiña unha úlcera. E entón, Antón fala con Paco del Riego e mando a Santiago para que meu pai fale con García Sabel, que era un internista de moi, que estaba en alta, non? É moi amigo, ben? E entón, cando ven, cando coñece a García Sabel, despois vai ser Piñeiro García Sabel, vai ser ese tándem, non? Fundamental en toda a historia da cultura galega e en parte da política galega entre os 50 e a transición. A nós atopámonos con que aqueles que decían que eran os nosos mentores, que tiña que vir a democracia, que a democracia consistía en ter partidos políticos, chega un momento en que no ano 77 non queren apostar por partidos políticos nin por nada. A min, cando me encomendan, non sei se te lembras de cando foi aquela plataforma na candidatura democrática ao Senado, Foi nas primeiras eleccións. na 77, a min encoméndame que queren propoñer a García Sabel, encoméndame que fale con García Sabel, porque son o seu xenro, e vou á súa casa, na biblioteca, e plantexo, e dime que el non quere entrar na cousa de tal, moi ben, que logo designan a Iglesias Corrás, que pasou o seu CD inmediatamente. Bueno, e en cambio, un mes despois, acepta ser senador real. Claro, porque lle falou... Entón, para nós, eso era tremendo. Claro, ser senador real, o decide la Melé, por enriba de ben e do mal, en ningún partido, e o cal lle permitiu ser piñeirista hasta o final, porque foi delegado do goberno do PSOE e do UCD. Sí. Por lo tanto, ele sempre por enriba de todo. Por enriba de todo. En cambio, aí complicábase moito, está ben explicado. Eu cheguei á conclusión de que Piñeiro consideraba que eso iba a fracasar, que nos estábamos, que perdéramos o norte, que nos estábamos radicalizando, que o país non era capaz de organizarse para poder ser unha alternativa política no proceso da transición, e que entonces eles consideran que eles teñen que ser o cerebro que oriente ao país a amarse dos partidos políticos. Concordo contigo, e entón, totalmente. Que fan? Esa cousa absolutamente que sí, non bueno, fan. Pero é un disparate, é dicir, porque eran xente intelixente.
Sí, pero ao menos non foi tanta falta pero de vista. sobrevalorábanse. Medo. Tamén. Medo ao que pero... puide ser todo un fiasco. Eu sempre digo que o PSG, que foi o único partido que ante as eleccións do 77, o único partido da Federación de Partidos Socialistas do Estado Español que non transixiu, que non se someteu ao PSOE, que non pactou. O PSG non, e barreronos. Claro, nacín dúas veces e as dúas veces pariume a miña nai, sí. Bueno, da segunda é que é un tema que eu normalmente non... Cando eu entro en crise, hai unha crise da parella e hai unha situación realmente que era moi fastidiosa, porque eu tiña momentos de unha enorme axitación, igual pegaba saltos na cama, algo que tiña que asustar bastante. Bueno, total que chega un momento en que non que me recollen meus pais na casa deles. Entón eu estou na casa de meus pais e realmente nese tempo é a miña nai quen terma de min. Miña nai, meu irmão Alexandre, miña irmá Mina, fundamentalmente, todos, pero os que vivían aquí. E ahora sí que tiña a convicción de que eu non nin estaba tolo nin nada, que eu estaba pasando unha crisis moi gorda e que acabaría saindo adiante, sempre que se crease ao meu redor as condicións para que eu pudese ser adiante, que non significaba de tratarme como un neno pequeno, nin como... Non, pero esa cousa maternal ben entendida, non? De maneira que foi clave. Por eso digo que me pariu dúas veces. E cando me recupero, son outra persona. Unha liberdade absoluta. Eu son unha persona que pasei dunha etapa en que eu era moi libertario no fondo, pero estaba moi constreñido por unha serie de situacións. Eu era Xenro García Sabel, estaba as miñas lealtades cos de Galaxia, que ao mesmo tempo estaban facendo con Paseo, etcétera, etcétera, non? Definindo a Galicia xa como colonia abertamente, estas cousas todas. En cambio, había unha serie de cousas que me coartaban. Era bastante ensarillado, non? Nese momento, non. Importa-me un rabo o que pensa a xente. Eu estou aquí, eu vou facer o que penso que me gusta facer e o que quero facer. Métome no bloque, de aceptar ser decano naquelas condicións, e simultaneamente ser de... Bueno. E ademais, é cando me enamoro da Ouricho.
É algo que a mí me provoca, sin querer entrar niso, non? Todo o teu proceso de baixa dos infernos e a reconstrucción, que eu non vivenciei, non? Pero temos falado moito. Para min é un proceso incluso como médico admirable. Non, digo en serio, porque non é normal que alguén poda baixar tan abaixo nun momento de crise persoal e poda reconstruirse como ti te reconstruiches. E eu creo que en ese proceso de reconstrucción gañaches liberdade. Nunca fun tan libre como os primeiros anos da miña relación con Auricho, que además coincide, non? Do 82 en diante, bueno, un libérrimo, que no sentido de libertade profunda, te importaba un nabo que pensase a xente, non tiña ninguna preocupación das opinións sociais. Eu tiña moi claro que eso é certo, sí. Aí saí vaccinado. Eu coido que gracias a eso aguantei cosas que aguantei despois moitísimo mellor que as que pero moitas veces de maneira cativa teñente atacado por ese lado de vulnerabilidade, que no fondo non deixa de ser sinónimo de humanidade, non? E no fondo eso foi o que che deu a fouteza para continuar. Aparece por o meu despacho da Facultade Alfredo Suárez Canal para decirme que decidiron abrir unha xestora moi aberta para remodelar o frentismo, que vai de logo o proceso constituinte do BNG. Quedou, me lembro da cara de Alfredo, porque eu non tardei ni 5 minutos en decirlle de acordo, apúntome. Si logo isto desemboca no que non me gusta, non contes comigo, pero non. Auricho ten unha tenda, Chanela, iba a París, mercaba. Ainda nos 80 temos ido xuntos a mercar aos hindúes, non? Os paquistaníes, ou en Londres. E logo empezou a facer roupa, ela tamén, con tres costureiras, 3 modistas, que elas facían os patróns, elas facían prendas que eran únicas, camisas e tal. E claro, entón, o Beiras empeza a vestir así. E entón eu tiña claro que o branco era a cor que tiña que ter no nacionalismo. Este é un día da patria, aquí estou no medio da xente, que é onde me gusta estar, e aquí está o meu fillo Daniel, aquí está, casi non sei, o outro fillo, Ricardo, máis vello, está Auricho tamén, ainda que medio tapada por outras cabezas. Como ocurre que no 85, cando entro na política institucional e cando entonces estou no escenario do Parlamento e todo eso, e empezan, pero eu sempre dicían, pero a veces que non viste, Xanela. E quen é Xanela? Pois, Xanela é que me viste e me desviste. Que é Auricho. Bueno, eso, así como en cambio, os momentos solemnes no sentido de importantes, no Parlamento era o negro. Aquí mesmo, esta foto. Esta é a foto cando pasamos dun só diputado ao grupo parlamentar, a 6-1, como digo eu, non? Pero aquí que estamos, na que é a entrada principal, a idea de Rebredo foi o que constitui unha metáfora da transparencia na política. E o seguinte, esa porta, a porta principal, unha porta de metal e cristales. Por tanto, víase cara fora e dende fora víase todo isto. A xente que pasaba por aí vía a través desa porta este espacio, este vestíbulo. Bueno, e aquí non había estas escalinatas, había 2 tramos de escalinatas por os costados, hasta a altura de onde está a entrada do Salón de Plenos. De maneira que aquí, isto estaba baleiro, os tramos de subida eran por os lados, e, polo tanto, víase a porta que debaixo desto dá ao patio por debaixo do cubo do Salón de Plenos que está sobre Peares, tamén de cristales, e víase outra porta de cristales da outra banda do patio. Todo eso, por lo tanto, era unha auténtica metáfora da transparencia. Era a Cámara dos Representantes do Pobo,
estaba visible todo dende fora e de dentro para fora tamén. E a barbaridade que chega cando Fraga gaña polos pelos as eleccións no 89 e é presidente Victorino Núñez, dos centristas de Galicia, pois empezan a querer facer obras para justificar unha serie de cousas, e unha das cousas que fan é, sin permiso do arquitecto, en un edificio que estaba catalogado como patrimonio, pois mudar isto, e en vez de as dúas laterais fan esta escalinata no medio, moi regia, verdad? E claro, taponan a visión, e además fan esa porta maciza que non se ve nin para fora nin de fora para dentro, e por lo tanto transforman a metáfora da transparencia na metáfora da opacidade e por lo tanto da corrupción. É toda unha metáfora nos dous sentidos. Que barbaridade. Sí, que tempos aqueles. Pero a nos foi nos ben. Vaya, si foi, de 1 a 5, de 5 a 13, de... Sí, exactamente, sí. non? Era... daba gusto, aquela daba gusto. E ti lembraste de que, ademais, isto non era só o traballo que facíamos no Parlamento, senón o que se facía polo país adiante. Sí. Andábamos constantemente. Sí, continuamente, sí. Continuamente todo o que se facía aquí trasladábase fora, e viceversa. Lémbrome sobre todo cando o de ir a petarlle a Feijóo, sí. A Feijóo, que les, bueno, que si pensaba que si iba a pegar, que non sei que no, pero quero dicir que era todo como moi frustrante, non? Era todo como bater sempre ca mesma parede, non había outra maneira máis de... E logo era ver o sufrimento da xente e a injusticia, non? Que non había saída, que non había... Eu lembro eso, debates moi fortes, palabras moi grosas, pero era pouco comparado ca situación que estaban vivindo os cidadáns. Exactamente, esa é a cuestión. Por eso logo tamén esas reaccións, e incluso despois de ter esas reaccións, eu teño visto pois, moi tocado emocionalmente, moi fastidiado, moi jodido. Dese o coitelo, dese as visitas á feira de Monterroso e andar aí buscando esas ferramentas que a xente aínda fai. Os costeros de Ferrero de Río Torto que teñen unha casa. Aí estamos. Aí estamos. E uns zapatos ou botas de madeira. Me chama a atención porque fala dísimo antes da obra de Silverio. Encargados a un zapateiro, non? Sí, zoqueiros tamén. Bueno, algúns que me regalaron espontaneamente cando peguei o zapatazo. Que me mandaron, sí, claro, que viña moi a conto. Algún viña con un cartelero, señor Beiras, isto é para usted, para que as próximas pete con isto máis forte que con de pau. Pero non volviches facer o zapatazo, que o zapatazo con zoca tería tido unha contundencia. No. Isto é cando... sí. Isto é cando saltamos no bloque de 5 a 13 diputados. Ano 93, meu pai ten 89 anos nese momento. Foi unha gran alegría, está moi contento e tal. E con ese sorriso irónico, porque de humor que tiña este humor dos vellos galeguistas, non? Sempre había un humor sarcástico, non? Sí, pois foi nesa ocasión. E ao final ti e eu seguramente, e sobre todo ti, porque teves moita máis trayectoria, acabamos presos, non? Do perfil institucional do que sempre mantivemos unha distancia, ou co que sempre mantivemos unha distancia. Eu sempre o digo, a esquerda e o nacionalismo emancipador, que, por lo tanto, ten que ser un nacionalismo de esquerda, en principio, un nacionalismo emancipador, pois isto consiste fundamentalmente en un compromiso por un combate cívico e político. Nunca se pode convertir nunha carreira para profesional, aínda que se pase máis ou menos tempo no traballo da política institucional, e sobre todo aquelo que a ser de esquerda na práctica é ser capaz de entregar tempo de traballo gratuito.
Isto temos que repetilo. Metín unha que non pode quedar aí. Esa. Bueno. Colla aí, non a tempo. No a tempo, pero empezo con compás mellor. Vale. Bueno. En números redondos, en cuarto de século, plantando cousas aí que plantamos nós, nada de... A veces trabucamos demasiado xuntos, bueno, e morreron algúns, pero modificamos completamente o espacio natural. Por lo tanto, nun cuarto de século, con unha política forestal adecuada, unha política agraria adecuada, este país mudaba absolutamente, non? Ben. E por que non é así? Porque non lles dá gana, porque están ao servicio de intereses que non son precisamente os propios nosos. Pero a demostración, aí é unha proba. Hai máis detalles, por exemplo, aí é unha cerdeira bella que sí que existía, e arriba hai un par delas que emprendamos nós. Bueno, cando nos viñemos, papábamos cereixas. Durante os primeiros anos papábamos cereixas desa cerdeira. Agora non papamos unha soa cereixa. Sabes por qué? Porque isto creou un hábitat para os paxaros. Non hai paxaros, hai paxaros. Hai merlos así, hai papos rubios así, e papan esas cereixas. É o foro que lles pagamos aos paxaros. Pero hai paxaros. Antes non había paxaros. Por qué? Porque hai isto. E aprobe eso. Papábamos cereixas. Todas. Non había paxaros. A manifestacións de Nunca Máis, que ademais, non sei se recordades que eran que había que chegabas enchías a Praza Obradoiro e tiñan que mandarnos a ir a todos ou sair a maior parte para que entrasen outros, porque ao mellor estaban aínda na ferradura cantidad de xente, e que chovía a Dios da auga. Con aquela catástrofe esbarrúllase, borrallas o Estado e emerxe a nación. A nación estaba aí, así, os mariñeiros. Quen parou a Marea Negra nas rías? Esa xente. Quen foi limpar as praias? A xente, con moita solidariedade de xente de fora, de toda a península e de incluso de fora do Estado español, non? Pero efectivamente, a xente, por lo tanto, a ciudadanía é a nación. Triste de todo ese proceso es que, mira, si colles toda a xente que interveu neso, aquela xestión nefasta de pasear o barco por aí, que eran Fernández de Mesa, logo chegou a ser director da Guardia Civil, eso, sí. A todos os premiaron. Rajoy, presidente do goberno. Claro. López Veiga, que negara a Marea Negra. Non existe unha Marea Negra en Galicia. Despois o conselleiro, agora sigue sendo presidente do Porto de Vigo, do maior porto do país. O sea, a gran crise climática a gran crise ambiental do noso tempo é o cambio climático nestes intres. Incluso os últimos informes estos do IPCC, que temos 12 anos. Sí. En Galicia temos unha produción de CO2 elevadísima, sobre todo por Meirama e as Pontes, que producen máis dun tercio do CO2 galego. Eu digo, nós como país no mundo temos a nosa responsabilidade co cambio climático e temos que pechar esas centrais. Mais agora que xa non teñen sentido como tiveron no pasado. Non temos minas. Hai 10 anos que as minas pecharon. Por exemplo, o carbón que se está queimando en Meirama ou nas Pontes, o que ven de Colombia e de Indonesia, que tamén ven de outros sitios, se explota en condicións de semiescravismo. Defendemos os nosos 80 ou 90 empregos que hai en Meirama, pero nos dan igual o resto do mundo. Sí. A mí eso na esquerda abrállame, como perdeu o norte, non? O sea, foi subsumida polo sistema. Sí. Este é o Foro Social Mundial de que ano? Pois fíxate, 2002, Aquí está Ramonet, Manolo Vázquez Montalbán, que recordo que cando foi ese foro despois no país decía, anda, veiras moi entusiasmado no Portalegre, unha cosa moi divertida. Pepín Vidal Beneito. Os foros sociais mundiais, cando eran en Brasil, se inscribían 150.000 persoas a un foro, que decía, que evento hai no mundo que teña 150.000 inscritos. Sí. Estaban abarrotadas todas as conferencias continuamente, e era brillante ver, non sei, sentado na mesa a Beiras, Camilo Nogueira, que tamén estaba sempre, e ao lado dun indio
dun indio amazónico, era algo abrallante, decía, sí, é increíble a potencia que tiña ese espacio. Fóramos a illa de Goré. A illa de Goré, que era a illa dos escravos. Na illa había a casa dos escravos, tu me acordo que ti non querías entrar, porque era moi impresionante, porque era unha casa que aquel moi... sitio tan siniestro, non? Que era como un forte, que ali estaban amoreados, despois acabamos entrando, non? E había o edificio. Pero eu lembro que ti entraches e te apoyaches ali nun muro na entrada, que tiña unhas escaleiras así de subida e abaixo tiña as celas onde metían aos homes, as mulleres e aos nenos separados, e incluso as celas de castigo. Te apoyaches nun muro ali na entrada e estiveches ali como media hora, decía, entra ti, que eu non... daba moita impresión, e iso que non había... Eu que chamaría unha especie de oración profana. É dicir, eu estaba como en clave profana, en clave non agnóstica, en clave non... Pero estaba realmente como... era moi espeluznante. Pero era un resume de todo. Pero era necesario verlo, ¿no? De todo o que defendíamos, sí. E aparece o Medín. O Medín, o pintor. Que era un tolleito, un rapaz novo, pero tolleito, vía cunhas muletas, ¿no? Empeza a falar con nos, e traía un feixe de cousas debaixo do brazo. E resulta que nos conta de que ele estuvera tolleito que se arrastraba polo chan hasta os 19 anos. E que viñeran... Sí, un actor francés que o levara a Francia a operar. E entonces colleu logo na Francia a operarno, e que entón xa podía andar, poñerse de pé, e entón casou. Dixo, eu casei cando tiña 3 ou 4 fillos. E pintaba moi ben, e marcáramos unha cousa para Quidis. Para Quidis, sí. Que é un cadro, bueno, que ainda está na casa, é un baobab con dos... O baobab, sí. O famoso... O baobab que había tamén, o baobab que había diante da entrada do... Home, eso xa che contei, lembro que eu teño unha foto moi bonita túa diante dese baobab, que era impresionante, un árbol de 30 metros, unha cousa así, e estás ti ao lado do árbore, vestido de branco do liño este que vistes moitas veces, e lembro que uns meses despois escribira Manolo Rivas un artigo sobre ti, que te chamaba que foches o principiño da política galega. E dixen, coño, o principiño, e eu tiña a foto de Beiras vestido de branco con un baobab, tal cual como o libro de Saint-Exupéry, hasta puxéramos, se parecía tal cual. Cando decíamos, vamos, estamos en un ciclo histórico en que hai unha crisis sistémica, incluso hai unha crisis civilizatoria, etc. La crisis climática no es más que una de las... el aspecto o la dimensión más trágica, ¿no? De eso, por la supervivencia del propio planeta. Pero estamos en una fase en la que es bastante aplicable la expresión de Arrighi de caos sistémico, ¿no? Cuando claro. Una hegemonía en declive, pero todavía no surgió una hegemonía alternativa. Que es tremendo, porque teóricamente a quién le estamos encomendando que intenten introducir orden en ese caos sistémico, a los psicópatas. Es Trump, es Bolsonaro, es esta gente, ¿no? Hay una parte del establishment global que querría que fuera Macron. Que querrían un Macron global. Pero Macron no funciona, Macron tiene incendiada Francia. Claro. ¿Te acuerdas cuando Wilhelm Reich hacían toda la teoría de la psicología de masas y toda esta reflexión de la escuela de Frankfurt, cuando se encuentra con un Hitler y con un Mussolini, y dicen, pero a ver, estos tipos son psicópatas. O sea, que hay un problema del capitalismo, pero hay un problema de un tipo de personalidad que emerge, y yo creo que es lo que estamos viendo ahora, que es lo que tiene de enormemente preocupante. Este payaso de Abascal montado en caballo con las pistolas allí. Es decir, a mí eso me preocupa mucho, ¿no? Porque creo que ese caos sistémico está dando lugar no solamente a una degradación enorme de las instituciones, sino a la emergencia, ¿no? De un tipo de personaje que augura lo peor. Personajes que solo emergen como en las formas de barbarie. ¿A qué tipo de desastre puede conducir esto? Yo creo que es un desastre cotidiano, ¿eh? Claro. Si dicen, ahora desde que el Open Arms, esto está ahí fondeado, no lo dejan funcionar tal, ha muerto no sé cuántas personas en el Mediterráneo. Entonces es el genocidio por entregas. Totalmente. Es la tragedia griega en forma de serial. ¿No? Y entonces yo creo que esta metamorfosis de la gran tragedia da lugar a que consigan que la ciudadanía, una parte de la ciudadanía, la víctima del estupefaciente, vaya tragando, vaya comiendo todo eso, lo vaya digiriendo, lo vaya integrando, porque no es una dosis masiva, no es una dosis letal. Sí. No es el holocausto.
Claro, claro, claro. No es el bombardeo de las ciudades, ¿no? Ni Guernica para empezar, ni después pues, por los aliados en Dresde, por ejemplo, ¿no? Sí, sí. No es eso. ¿Y eso se hace en dónde se hace? ¿Hace en otros sitios? No. Se hace en el norte de África, se hace en el Oriente Medio, se hace en Siria, se hace en Afganistán, se hace en Libia. Y entonces, claro, o se hace naturalmente en Centroáfrica. Eu quería dicir que, xa que fala de colonización, eu considero que hai un claro exemplo de colonización actualmente que non é visible políticamente, pero que é o caso de China, na medida en que compra debida da Unión Europea ou enche de infraestructuras África con nova ruta da seda. Entonces, realmente eu teño medo do que poida pasar cun goberno tan poderoso como o chino a nivel global. Entón, como se pode empezar a combatir esta, eu considero, ameaza chinesa? Eu tamén teño medo. E máis medo, posiblemente, que a ti, ainda que non o confese, porque eu pasei os meus primeiros 40 anos de vida baixo o franquismo. E incluso teño memoria do franquismo máis brutal, dos anos 40, porque eu nací no 36. Por lo tanto, teño medo. A eso engado o máis grave. A sensación de impotencia. A quen vou votar? Canta xente se pregunta, a quen vou votar? E por qué? Porque en principio, ademais, a mentalidade que che imprimiron a maioría da xente é de que a túa participación na política democrática consiste en votar. E acabouse. Entón, a sensación é de impotencia. Pero a única maneira é implicarse en algo. Implicarse en algo. Non é próximo. Eu sempre digo mesmo, a contribución é implicarse en algo asociativo, en algo colectivo, é contribuir a marcar unha liña de combate. Non se trata de estar 8 horas laborables dedicado á política, non. Non se trata na universidade de estar metido na política e non estudiar, non. Trátase de estar participando. Como quen pensa que está facendo unha gran loita revolucionaria para a esquerda porque manda tweets. Pois xa queda tranquilo. A base de mandar tweets, xa estou, xa cumplín. Non. A asociarse. Formalmente ou informalmente. Esta é a cuestión. Eso é moi fácil de decir, é difícil de facer, pero hai moita xente que o leva feito ao longo da vida reiteradas veces, non só obeiras, moitos máis. Entón, chega un momento en que estamos na fase en que a xente ten que empezar a autoorganizarse, e o proceso de autoorganización é, sabedes o que? É o motor do que se chama a autodeterminación. Son procesos que non se dan, históricamente non se dan en pouco tempo, por eso eu non os verei. Eu, para min, se me sinto derrotado por primeira vez na miña vida, vencido moitas veces, derrotado nunca hasta agora, é porque o meu horizonte vital xa non me permite abesullar que eu podo participar en algo que mude as cousas rotundamente. Non vou ter tempo, vou morrer antes. Antón, voltei a ver O Gato Pardo. Bueno, a vira, penso que no ano 63 ou 64, que se fixo no 63. Xa me gustara moito, non? Depois a vin varias veces máis, pero esta vez me dixen, vou a voltar a ver. Bueno, gustoume máis que nunca. Non, gustoume máis que nunca. A ver, Pepe Cácamo di eso, ten razón, claro, que estou un pouco, bueno, que falo moito do proceso de ser vello, pero claro, para min é unha novedade. Antes non era vello. E bueno, pois sí, penso que a vida que Dios non nos fixo moi perfectos, non? Porque que non é dereito, non? A meternos nesta situación de... Entón, o ver a película esta, que decía, bueno, entusiasmoume de novo, non? Pero me parece unha... como se pudiera estar feita antonte, non? Unha cousa...
estéticamente perfecta, pero un nivel de relato perfecto, todo fantástico. E o drama do príncipe que se sinte bello e advirte como xa non pode chegar a algúns objetivos, algunhas cousas que foron vitais na súa vida, e máis ou menos anuncia e dice, non hai perspectiva, e é deses, quero dicir que é desesperanzadora, é unha película tremendamente melancólica. Así fago na segunda octava. Déxame facelo. E que queda? Queda eso que chaman el broche de oro, pero que me parece unha patochada. Esta foto. Se empecé con unha da Auricho dos anos 80, pois isto, aquí estamos os dous resistentes. Esta foto está tomada diante do portón, onde está a pía esa fonte, esa pía, non? Que é unha pía para a besta do médico que vivira aquí hai 100 anos, non? Era típica para que vean os cabalos. E chegaban Moncho, o fillo, e máis non sei, de unhas vacacións, dunha viaxe longa, saímos a recibiros tal como estábamos, mes de mediados de agosto, así, e tirou esta foto, encantoume, e logo a Auricho aquí, caramba, esta moza ben merece un homenaxe. Por aí arriba íbamos nosas chufas. O Petón. Mira, hoxe mesmo, tal como está, se me deixo levar, dá-me un solago. Eso mesmo, é darse un solago, non? En vez de darse un chapuzón. Un solago. Mira, o Petón aí pesca. Cuidado. Teño as botas. Tampouco lle virá mal mollarse un pouco. As botas son dun zapateiro de Melide, artesán. Son unha maravilla. Xa teñen anos, Piñeiro decía que o mar lle resultaba monótono. E Paco del Río decíalle, pero se o mar está cambiando todo o tempo, non hai cousa que máis mude, moito máis que a paisaxe de terra e o mar. E é verdade, mira, o tempo que levamos aquí, como foi variando a luz, como foi mudando as tonalidades do mar, as tonalidades dos montes arredor. Tengo como lumen eso. Sí, e según que haxa vento que non, como sopra o vento, que, bueno, para empezar, a paisaxe muda absolutamente según que a marea esteña baixa ou alta. Muda completamente.